Cando antes vos enseñaba esta planta que teño aquí, este farolillo chino que se chama abutilón, Lucía, da Tafona, díxome que estaba buísima. Mira que eu como flores, pero esta pois non sabía que se comía. E vou a probar. Me imagino que como todas as flores, collese as que non están aínda moi abertas e haberalle que quitar o polen do medio, me imagino, e supoño que isto de arriba que tampouco se lle comerá. Ademais, salelle genial, e vou a probar. Non é que teña un sabor espectacular de dicir oh, que rica sabe, quero comer outra. Pero sí que ten un sabor moi suave, moito máis suave que unha folla de lechuga. Mirad o que vos digo, quero dicir, unha folla de lechuga sin adobar, ao mellor non che gusta. Pero este é moito máis suave. E recórdame un pouquiño como a vainas de chícharos ou a vainas de xudías ou así, ten ese sabor, non está mal, pero ao mellor queda máis bonita, máis rica, máis apetecible, con un pouquiño de relleno ou simplemente para adornar algúns platos ou para... pero aromatizar non, Non sei se non probarla co polen, vou a probar co polen. De feito, vou probar só o polen. Non cambia nada, o sea, é exactamente igual. Con que non teña bichiños dentro, o que si ten é que é moi jugosa. É como se tuvera ajuiña. Recorda algo a un chícharo cando aínda está verde, cando aínda é moi tierniño, porque ten ese... é turgente. Gracias, Lucía. Xa sei comer unha planta máis da miña horta. Invito a Lucía a vir á miña horta.